De todos os beléns que se organizan pola nosa contorna, hai un que destaca pola súa gran peculiaridade. Dende as fiestras do Hotel Os Pazos pode observarse unha recreación do nacemento de Xesús onde toda a figura é ben recibida. Neste belén mestúranse as pezas tradicionais con outras como dinosauros ou o mesmo King Kong. É bastante peculiar porque leva figuras de todo. Leva dinosaurios, leva vaqueros, leva hasta King Kong aí colgado no edificio máis grande que se ve ali ao final. Son cousas moi anormales a veces nun belén, non é o típico belén clásico. Depois temos figuras do estranxeiro, temos figuras de Angola, de Brasil, de Portugal e de moitos sitios de España. Por iso se faise peculiar. Dende o hotel levan 25 anos organizando este belén que non deixa de crecer cada ano. Moitas das figuras son doadas polos veciños e outras nacen da creatividade dos seus organizadores. Entre o decorado non faltan tampouco os lugares tradicionais e as asociacións de cambados. Sí, hombre, de cambados non pode faltar. Teño ao Teatro Caracol, todo o mundo conoce, a comparsa Lunes Alcohol, teño tamén aí unha bodega, a bodega do Xudío, somos unha pandilla de amigos que paramos aí, despois Galicia-AME, varias asociacións, vamos, non me perdo así las chicas del Freud, o refugio de animales, claro, cada ano vai crecendo así a nivel de ir integrando máis cousas. Os medios de comunicación tampouco faltan neste belén, quizáis para o ano o propio canal Rías Baixas tamén formemos parte del. Ao salir en programas como a nivel nacional, pois fago un guiño. E como ahora se me comprometo a facer un guiño tamén a Canal 7 Rías Baixas. Se me dices que sí, pois xa o fago mañá. Digamos que son compromisos de que, unha vez que sales nun medio, pois gústame pois facer un guiño. Por eso a veces fais atípico. E por eso moitas veces ven a xente a preguntarme por que me se mete un dinosaurio nun belén, que pinta? Pois pinta porque faise moi atípico. O belén está dispoñible para todos os públicos no Hotel Os Pazos. A maneira de visitalo tamén é peculiar, porque obsérvase a través das fiestras do propio establecemento. O belén estará colocado ata despois do Día de Reis.